A Confraría de Rianxo molesta coa decisión da Consellería do Mar de aprazar o arranque da campaña da vieira. A Xunta defende a medida sinalando que non se trata dunha solicitude de plan de explotación ou uso do resto das especies de marisqueo. Que tal, saúdo? Segundo Rosa Quintana, a petición de apertura debe partir da empresa interesada que é a que ten a capacidade de viscerar e depurar a vieira antes de entrar ao mercado. En menos dun minuto ampliamos, antes imos cos titulares. O paseo marítimo de Palmeira levará o nome de Plácido Betanzos, así o acordou o Pleno de Ribeira nunha sesión ateigada de público. Cambados arranxa as beirarrúas da avenida de Vilariño. A intervención suporá unha mellora tanto estética como de accesibilidade. O PP da Pobra volve incidir na falta de transparencia por parte do Executivo local. Os populares din sentirse limitados a hora de realizar o seu labor fiscalizador ao goberno municipal. Pontecesures adírese ao proxecto Cruceros Costeros 2019. A vila será o destino final dunha ruta fluvial que sairá dende Vilagarcía. Carlos Lorenzo e Beatriz Barroso son os gañadores absolutos do Trail de San Isidro celebrado esta pasada fin de semana na Pobra do Caramiñal. Malestar no opósito rianxeiro pola decisión de Mar de aprazar o inicio da campaña da vieira. A Consellería informou de que a solicitude pro comezo da extracción tiña que realizarse con un mínimo de 10 días de antelación. O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, mostrou o seu enfado pola decisión da Consellería do Mar de aprazarlle o inicio da campaña da vieira. A intención do opósito rianxeiro pasaba por comezar coa extracción este pasado luns, pero os técnicos da Consellería denegaronlle a súa solicitude, ao entender que esta debía realizarse cun mínimo de 10 días antes do comezo da campaña. Unha postura que dende Rianxo non entende moi ben. Sí, a verdad que non vemos moi normal esta decisión que se tomou de negarnos o que é o permiso da vieira, pero bueno, presentamos outra vez un plan con 10 días de antelación, e incluso a empresa tamén presentou un permiso de extracción que, según nos dixeron, que é o que teña que presentar a empresa. Vamos ir por eses dous camiños e a ver a decisión que se toma cos 10 días de antelación, a ver que se nos ven aprobado ou denegado. Dende o opósito rianxeiro cifran nuns 54 barcos os que ían comezar coa extracción da vieira esta semana. A paralización suporá un prexuízo importante para eles. Apuntados están 54 barcos, dos cales non creo que foran todos, pero bueno, ao mellor uns 25 barcos poderían ir a este plan. É o que estamos perjudicando a eses barcos, porque eses barcos sí que ahora mismo algúns deles están amarrados porque non lle compensa andar á vieira, que hai pouca, eses barcos están amarrados, o cal estaríamos dándolle unha salida a estes barcos para poder ir traballar. Con toda a seguridade non poderá abrirse a campaña ata mediados da primeira semana de marzo. Pois en principio a petición estamos pedindo para 10 días, sería para a semana do 5, máis ou menos a mediados da semana do 5. Eu penso que o único que nos podría perjudicar é que a vieira entrara en desove, pero bueno, aínda que entrara en desove agora, pode recuperar en un mes, 2 meses, podría recuperar. Nós o que queremos é só a extracción deses kilos para que esta empresa teña opción a poder abrir mercado de cara ás Navidades, e que en Navidades hai outra empresa que poida vender este produto, aparte por todo Cambados, para o ben dos mariñeiros, porque serían máis kilos a extraer para os mariñeiros. Bueno, pois pola súa banda, a Conselleira do Mar defendeu a postura da Administración neste asunto, sinalando que non se trata dunha solicitude de plan de explotación ou uso do resto das especies de marisqueo. Segundo Rosa Quintana, a petición de apertura debe partir da empresa interesada que é a que ten a capacidade de viscerar e depurar a vieira antes de entrar ao mercado, algo ademais exixido por lei para esta especie. Neste caso, que está establecido xa dentro dos anos 90, que conseguimos a flexibilidade de extracción con este sistema, quen presenta a petición de apertura é a empresa, porque é a que ten a capacidade de visceración e depurar esa vieira antes de que chegue ao mercado, e non funciona como os plans de explotación do resto das especies de marisqueo, senón que a empresa que ten autorización de visceramento nos dice que quere abrir, que ten posibilidade de traballar ou de procesar tantas unidades ao día ou á semana, e nos presenta as embarcacións
que poden aportarlle ese recurso. Nos o único que temos que comprobar é que todas as embarcacións que veñen no listado da empresa cumplen cos requisitos para poder ir a esta extracción e pedir os informes aos biólogos que nos digan como está o estado do recurso por si se pode ou non se pode extraer a vieira. Así que eu creo que é algo que xa ben regulado dende o momento en que presentamos á Unión Europea esta excepcionalidade e así vimos traballando dende sempre. O paseo marítimo de Palmeira vai levar o nome de Plácido Betanzos, así o acordou a Corporación Ribeirense en pleno. Na sesión tamén se aprobou designar a nova sede de Protección Civil co nome de Manuel Dieste. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Ribeira quedou pequeno para acoller a sesión da pasada tarde. Tratábase dun pleno ordinario, pero a orde do día incluía a homenaxe a Plácido Betanzos. O mestre, escritor e exedil nacionalista dará nome ao paseo marítimo de Palmeira tras a ir adiante a iniciativa popular apoiada por medio cento de asociacións que queren así manter viva a memoria e os valores deste ilustre ribeirense. A lista vai a votar de forma favorable á iniciativa para que se conceda o nome dunha rúa e figura alegórica a Plácido Betanzos en Palmeira. Unha vez analizada, detallada pormenorizadamente os méritos e valores presentados, así como os cerca de 40 escritos de accesión firmados por numerosas entidades culturales, educativas, deportivas e recreativas do noso. Fostes unha persoa totalmente transparente, cos teus defectos e as tuas virtudes, pero transparente. Por eso, os que estamos aquí valorámoste e querémoste. Porque nunca renunciastes a ninguén. Todos éramos imprescindibles. Nunca destes nada e a nadie por perdido. Nin aos teus camaradas de loita, nin aos teus pupilos. Era boa persona, era bo e xeneroso. E creo que todos os que conocimos a Plácido, pois sentimos a súa falta. Todos os que conocimos a Plácido creo que foi un exemplo de vida que, cando menos, pois con este reconocimiento vamos a ter na nosa memoria durante moito tempo. A proposta saiu adiante cos votos a favor de todos os grupos e a abstención de IPDR. A súa voceira explicou que se ven Plácido Betanzos é merecedor desta homenaxe, hai outros moitos ribeirenses que tamén deberían optar a este recoñecemento. Durante a sesión plenaria aprobouse tamén que a nova sede de Protección Civil leve o nome de Manuel Dieste, ex-xefe da agrupación e tamén ex-concelleiro falecido recentemente. Neste caso, a abstención de IPDR sumáronse tamén os nacionalistas. No pleno da pasada tarde tomou tamén posesión da acta como concelleiro David Fernández, que sustitúe a Herminia Pouso tras a súa renuncia. Seguimos con máis cousas. Cambados arranxa as beirarrúas dunha das súas principais rúas. As máquinas xa traballan na avenida de Vilariño nunha intervención que suporá unha mellora tanto estética como de accesibilidade. O proxecto conta cun orzamento de 30.000 euros con cargo ao Plan Concellos do 2017. As máquinas xa traballan na avenida de Vilariño. O Concello ten en marcha as obras para mellorar as beirarrúas, tanto dende o punto de vista estético como da accesibilidade. Aquí o que se vai a facer é demoler o que é o pavimento actual, estas losas de formigón antigas, e instalar unhas losas de hormigón coa mesma estética que as que hai hasta o entronque coa Rúa Castro. O que se trate de uniformar, regularizar todo a imaxe de toda a avenida de Vilariño, e é unha obra que vamos a executar e que está pendente que durante o mes de marzo que finalice. Os traballos contan cun orzamento de 30.000 euros e realizanse con cargo ao Plan Concellos 2017 da Deputación de Pontevedra. En total actuarase nun treito de 280 metros de beirarrúas que estarán rematadas nun mes. E tamén un problema que nos comentaron os veciños, que era o problema da recollida de pluviais, que hai en algunhas zonas que se encharca cando chove moito e tamén se van a crear e adotar unha serie de sumidoiros para mellorar esa situación. De feito, dende o Concello animan os veciños que aínda non o estean a aproveitar a oportunidade para conectarse á rede de saneamento municipal. Algúns deles temos constancia que non están conectados á rede de agua municipal, de abastecemento de agua municipal, e que se o consideran, pois sería o momento oportuno porque lle sería moitísimo máis económico para non ter que despois pagar o que sería a rotura da acera, non? Tamén con cargo ao Plan Concellos 2017 o Concello actuará nas beirarrúas do entorno da igrexa parroquial de Santa Mariña Dozo. Neste caso, as losetas substituiránse por placas de pedra para encaixar a intervención na contorna.
Na Pobra, o PP volve incidir na falta de transparencia por parte do Executivo local. Os populares din sentirse limitados á hora de realizar o seu labor fiscalizador ao goberno municipal. Ademais dos grupos políticos critican tamén a tardanza coa que se dan resposta aos veciños por calquera consulta ou tramitación. Nosotros nos hemos cansado de pedir y solicitar requerimientos de información al equipo de gobierno, como es nuestra obligación como partido de la oposición, para tener datos y informes de lo que ocurre en el día a día del ayuntamiento, y oye, al 80% de ellos no nos han tenido ni contestación. A situación apenas variou a día de hoxe, a pesar de que en setembro de 2016 se aprobara unha moción plenaria por unanimidade, presentada tamén polos populares, na que o goberno municipal se comprometía a dar respostos escritos presentados tanto polos grupos da oposición como tamén polos veciños nun prazo razonable de tempo. Algo que, segundo apuntan dende o Partido Popular, está recollido, entre outras, no Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais, e que sistemáticamente incumpre o goberno de Nos Pobra. En su momento, en septiembre del 2016, ya presentamos una moción, después de llevar un año solicitando datos y no contestándonos a ninguno, donde se instaba al alcalde y se solicitaba que respondieran en un plazo de 15 días a las fuerzas políticas, a los requerimientos de información y a los vecinos en un plazo de un mes. Algo que además creo que es, aparte de ser lo lógico, lo razonable, lo ético y realmente lo sensato, aparte es algo que está establecido legalmente, tanto por sentencias del Tribunal Supremo como por instancias del Valedor do Pobo. Pues estos que van hablando de demócratas y de participación vecinal y participación de las fuerzas políticas tienen que ser los primeros en hacer aquello que dicen y no carecerlo. E os populares de Catoira, Caldas e Rianxo únense para pedir unha entrada autoestrada en dirección a Santiago na PO 8001, a altura de Carracedo. Os representantes do PP ven nesta infraestructura unha gran oportunidade para o sector industrial e tamén para o turismo da zona. O líder do Partido Popular en Catoira levou a iniciativa para xuntar os populares dos concellos veciños nesta reclamación. Únense para exixir unha entrada da autopista na PO 8001, unha opción que daría pulo ao sector industrial. Que nos permitiría a nós, que temos empresas como, por exemplo, Logística Gens, con máis de 100 camións, pois serían facilidades e sería unha atracción máis e unha facilidade para a chegada desas empresas. E ademais tamén queremos destacar que todos os camións, o tráfico de mercancías que veñen, por exemplo, do Porto de Ribeira, para Pontevedra e Vigo toman aquí a entrada, entonces nós queremos que tamén a tomen para Santiago, para poder aproveitar tamén os nosos concellos dese tráfico de mercancías, deses camioneros, e sacarlle un beneficio a un partido que non explotamos hasta o día de hoxe. Para o PP de Caldas é clave que a P9 se transfira a Xunta para que se poida realizar esta reforma. Consideran prioritario que este proxecto se leve a cabo. E nós en Caldas de Reis consideramos prioritario que este nudo se complemente. Se complete porque nos permitiría que o tráfico rodado do casco urbán e do todo o municipio que vai a dirección Santiago ou que veña de dirección Santiago poida salir aquí, que é a salida normal para entrar no casco urbán, non? Entón, nós esa exigencia levamos anos marcada desde Caldas de Reis, evidentemente entendemos que o Ministerio de Fomento ten que mover ficha en ese senso, xa o exigimos no seu día e vamos a seguir reiterando, para nós é un investimento prioritario. Pola súa parte, os populares de Rianxo verían neste proxecto, ademais dos beneficios industriais, unha posibilidade para aforrar gastos en desplazamentos a toda a comarca. O sea, non o que necesitamos, ao igual que eles, dinamizar o noso pobo, neste caso Rianxo, non? Como non podía ser de outra maneira, e dotalo dunha infraestructura que consideramos que é totalmente esencial e vital tamén para Rianxo. Os representantes do PP afirman que levarán esta reforma nos seus programas, loitarán xuntos para levala a cabo e lamentan a inacción dos actuais alcaldes. E Marea da Vila presenta alegacións ao proxecto do Plan de Transporte da Xunta de Galicia. A formación Vila García denuncia que o plan basease nunha división artificial do Salnés. O deputado Antón Sánchez de Marea vai defender as súas explicacións no Parlamento galego. Nese plan de transporte se recolla unha división comarcal moito máis concreta, moito máis exacta, que non exclúa, por exemplo, as zonas de Caldas ou a zona de Valga, non? E tamén que se aproveite a proximidade da estación de autobuses e da estación de trens para crear unha intermodal e que se coordinen horarios de tren e de autobuses para que se poidan aproveitar ambos transportes colectivos.
Antón Sánchez recolleu o documento no encontro que mantivo onte coa candidata da formación en Vilagarcía. Segundo defenden dende Marea da Vila, para deseñar o plan sería necesario ter en conta máis factores que o demográfico, como a creación ou o peche de polígonos, o volume e tipo de turismo, ou tamén a poboación estacional e a apertura de liñas nos diferentes centros educativos en función dos estudos que acollan e da evolución da matrícula. Tamén reclaman a ampliación do horario nocturno durante a fin de semana da ruta que une Carril con Vilaxoán. Este xoves pechase o prazo de presentación de candidaturas ao terceiro premio PEL ás mellores iniciativas empresariais da provincia, convocado pola Deputación da Coruña. Os interesados poden aínda formalizar a súa candidatura de xeito telemático a través da plataforma Subtel ata ese día ás 2 da tarde. O galardón constitúe unha das citas anuais clave do sector empresarial da provincia. O seu obxectivo é recoñecer as iniciativas e o traballo realizado polas empresas, asociacións empresariais e tamén concellos, realzando o seu papel fundamental como xeradores de riqueza e emprego, fomentando a cultura emprendedora na provincia coruñesa. O premio pretende aportar tamén un valor engadido ás empresas, facilitándolle soporte e respaldo para transformar as ideas actuais en emprego de calidade e contribuindo tamén a dinamizar novos proxectos. O Concello de Noia vai homenaxear as dúas primeiras matronas da localidade co gallo da celebración do Día da Muller. Será o 7 de marzo no Coliseo Noela, nun acto cheo de sorpresas. Angelita Durán e Pepita Pola foron as primeiras matronas, non só de profesión, senón tamén de carreira, que exerceron o seu traballo en Noia. Marcaron un fito nunha época difícil para as mulleres profesionais, como foron os anos 40. Nunha edición anterior fixemos unha homenaxe e queremos seguir ano tras ano facendo homenaxes a mulleres especiais desta vila, e o ano pasado homenaxeamos a Elena Batalla Tubío, que foi a primeira presidenta da agrupación de profesionais do marisqueo a pé a Misela. Este ano, e coa mesma ilusión, homenaxeamos a dúas mulleres emblemáticas desta vila, as dúas primeiras matronas, non só de profesión, sino tamén de carreira. Algo impensable se nos detemos a pensar que estamos falando ao redor dos anos 40 ou 50. Elas son Angelita Durán e Pepita Pola. Nesta homenaxe agárdanse moitas sorpresas, grazas á colaboración das familias destas destacadas mulleres. Foi un gran placer para mí, para nós, para o equipo todo do CIN, poder contar con estas dúas familias, ás cales lle agradecemos de antemán a súa garimosa colaboración, que nos permitiron traballar para conseguir algo moi fermoso que mostraremos, e non podo adiantar máis, o próximo día 7 de marzo. Ademais, o Concello aproveitará esta efeméride para proxectar as curtas gañadoras no certame de videocreacións contra a violencia. O pase dará comezo ás 7 no Coliseo Noela, mentres que ás 8:30 terá lugar a homenaxe que culminará coa actuación da soprano Esperanza Mara. E o BNG da Pobra levará ao pleno unha moción solicitando a execución das numerosas medidas en materia de igualdade aprobadas ao longo desta legislatura. Denuncian que, a pesar de ter sido aprobadas por unanimidade, a maior parte das mocións non chegaron a materializarse. Ás portas da celebración do Día da Muller, o BNG da Pobra volve a reclamar a necesidade de adoptar medidas a nivel local para garantir a igualdade real e acabar coa violencia de xénero. No noso Concello, o BNG ao longo deste último mandato leva presentadas 8 mocións especificamente relacionadas coa muller, coa igualdade e co apoio e a defensa das vítimas de violencia de xénero. Todas elas, agás unha, foron aprobadas por unanimidade. Polo tanto, sería de esperar que se tiveran levado a cabo nestes últimos 4 anos. Pero isto non foi así, ningunha delas se puxo en práctica. Estamos falando de cuestións como a creación de un centro de información á muller. Estamos falando de medidas para o emprego da muller. Estamos falando de plans de protección e acompañamento das vítimas de violencia de xénero. Estamos falando de plans de emprego. Estamos falando da erradicación do acoso laboral. Por estas razóns, levarán ao pleno deste xoves unha moción censurando o Goberno por non ter materializado ningunha destas iniciativas. Para o pleno que se celebrará o próximo xoves, o BNG presenta unha moción na que os acordos son
o de censurar ao goberno municipal por non levar a cabo ningunha destas propostas acordadas por unanimidade no pleno e exixir a posta en marcha destas iniciativas porque son necesarias. Por outra banda, os nacionalistas pobrenses manifestaron a súa intención de sumarse á movilización pola igualdade que se celebra este domingo en Lugo e secundar a folga convocada para o 8 de marzo. Cambiamos de asunto. Pontecesures adírese o proxecto Cruceros Costeros 2019. A vila será o destino final dunha ruta fluvial que se irá dende Vilagarcía. As viaxes comezan no vindeiro mes de abril. O proxecto europeo Ecodestin engade un punto de parada máis ao seu plan Cruceros Costeros 2019. Pontecesures adírese a este traxecto. Dende Agan Plus consideran a vila como un punto clave nas súas viaxes. Será o punto de retorno dunha ruta fluvial polo río Ulla que parte dende Vilagarcía. Tiñamos un interés especial en que Cesures estuvese dentro deste programa, sobre todo porque é o berce dunha ruta fluvial que comparada con outras zonas de España ou outras zonas de Europa, o sea, é verdad que as rutas fluviales en España, conocidas as do Douro, conocidas en Portugal algunhas, non se mira ao río, sempre estamos de espaldas ao río. Cesures ten todos os aditamentos para que sea unha ruta fluvial que se poida explotar, que se poida dar a conocer, que xa se conoce, pero claro, nunca se había feito algo parecido. Dende o Concello de Pontecesures non dubidaron a hora de unirse a este proxecto. Consideran que a promoción cultural, turística e económica da vila ten que pasar necesariamente por facer visible o río, a súa xente e as súas actividades. Consideramos que esta posta en marcha destes cruceiros costeiros vai a supoñer para Pontecesures un pulo importante a hora de convertir a Pontecesures nese enclave turístico, que sea un enclave turístico accesible, que sea un enclave turístico integrado dentro dunha estrategia de promoción cultural, como ben decía, cultural gastronómica, e de promoción da riqueza patrimonial, da riqueza gastronómica e da riqueza cultural. As viaxes comezarán en abril e faránse máis de 100 travesías. O horario será de 10 da mañán a 6 da tarde e o custo do billete non superará os 25 euros. Para levar a cabo este proxecto, o Concello de Pontecesures realizará 2 reformas no porto, unha para mellorar a fachada fluvial da zona portuaria e outra para construir un novo pantalán de pasaxe. Tras o éxito da campaña pro Día de San Valentín, Cambados Zona Centro xa ten marcada outra data en vermello no seu calendario. Polo Día do Pai, a Asociación de Comercio Local vai sortear 600 euros en vales de compra entre os seus clientes. Premio de 600 euros en vales compras, donde vai haber un premio de 200 euros, vai haber un segundo premio de 2 de 100 euros e 4 vales de 50 euros. Eso suma un montante de 600. Unha novedad importante vai ser tamén que vai haber todos que participen comprando no comercio de Cambados van a participar tamén nun viaxe a Asturias, que é un paquete de fin de semana para unha familia de 4. Eu creo que é unha iniciativa máis, é un gran esforzo por parte do que é a Zona Centro. O sorteo vaise celebrar o vindeiro 22 de marzo a 1 do mediodía na sede da asociación. A do Día do Pai non será a única actividade que Zona Centro pon en marcha para este mes de marzo. En colaboración co Concello está a preparar un mercado coa participación de blogueiros e influencers, no que tampouco faltarán os comerciantes cambadeses. Unha acción máis coa que dinamizar as compras e a vila enteira, aproveitando os meses nos que o consumo está máis parado. La apatía de los idiotas, este é o título do que podería ser a nova novela do escritor pontevedrés Juan José Míguez Veiga. A obra está escrita, pero para que vexa a luz precisa do apoio de alo menos 55 persoas. Trátase dun novo modelo de crowdfunding polo que apostan moitas editoriais. La obra es una novela negra afincada en un puerto ficticio en la Costa da Morte, que versa un poco sobre el narcotráfico y sobre cómo la apatía general de las personas a nivel general pues pueden provocar la muerte de una persona, ¿no? Y cómo puede llegar a ser irrelevante. Entonces es una novela negra pero con carácter social. Este é o argumento de La apatía de los idiotas, a que podería ser a nova novela do escritor Juan José Míguez Veiga, pero para que vexa a luz este pontevedrés afincado en Meis precisa do apoio dos lectores. La editorial con la que voy a editar el libro va a editarlo en crowdfunding porque no quiere asumir un riesgo con los autores así menos conocidos, y entonces lo que pide es su capacidad de convocatoria. A través dunha web, este escritor ten que demostrar que alo menos 55 persoas están interesadas na súa novela. Dende hoxe ten un prazo de 15 días para conseguilo.
Yo le había enviado a un concurso que habían hecho, había quedado de 500 entre las de 30 mejores obras y solo la ganadora la publicaban y luego hicieron llamar al resto para ver si, porque las querían publicar, pero un crowdfunding. Como lo que quieren autores ver publicada su obra, pues en un principio me arriesgué. Enxeñeiro de profesión, a lectura e a escritura son a súa paixón dende os 8 anos. En La apatía de los idiotas aposta por mesturar o realismo sucio co máxico. Mezcla dos estilos, non? O que é o estilo realismo sucio, escritura automática da xeneración americana dos anos 60-70 co realismo máxico sudamericano, non? Posterior, non? Pero traído aquí a Europa. O mundo editorial non é descoñecido para Juan Míguez. No 2010 publicou a súa primeira obra, unha novela de ciencia ficción titulada Las montañas del olvido. En 2015 volveu a apostar por este xénero con El reflejo dorado. Para no 2016 publicar unha novela negra Cuando el destino nos alcance, el maíz seguirá creciendo. Agora agarda conseguir o apoio para que La apatía de los idiotas chegue tamén ás librerías. Os socialistas vilagarciáns decidirán este venres quen acompaña nas listas electorais o seu cabeza de cartel, Alberto Varela. A formación vai celebrar unha asamblea centrada nas eleccións municipais do vindeiro 26 de maio. Serán os militantes do partido os encargados de aprobar a candidatura que aspira a seguir á fronte de Rabella. Suma Ribeira, un grupo formado por persoas do municipio de moi diversa índole e tamén ideoloxía, que promove unha candidatura ás eleccións municipais de maio, celebrará este venres na Casa do Mar de Ribeira unha asamblea aberta, a que fan unha chamada á veciñanza a asistir. A cita será ás 8 da tarde. Os servizos sociais de Cambados veránse reforzados esta mesma semana con 4 novas incorporacións. A chegada dunha nova persoa encargada da coordinación da área prodúcese en sustitución da anterior que está de baixa. Ademais, vanse incluir 3 novas traballadoras sociais. O Departamento de Tino Cordal solicitou tamén a contratación dunha educadora social. A Escola Infantil de Ribeira abre esta semana o prazo de reserva de matrícula para o próximo curso. A renovación poderá solicitarse entre o 1 e o 15 de marzo, mentres que as novas solicitudes faránse entre o 20 de marzo e o 24 de abril. As listas provisionais publicaránse o 16 de maio e as definitivas o día 31. Os interesados poden solicitar máis información nas oficinas de servizos sociais. Carlos Lorenzo en categoría masculina e Beatriz Barroso en categoría feminina foron os gañadores absolutos do Trail de San Isidro celebrado este pasado domingo na Pobra. A carreira organizada pola Asociación Arousa Natureza e Ocio forma parte do circuito Arousa Revolution Trail Series. Baixe un sol de xustiza, impropio destas datas, no que o termómetro acadou por momentos temperaturas de preto dos 25 graus. Celebrouse este pasado domingo o Trail de San Isidro, na Pobra do Caramiñal. Na proba tomaron parte algo máis de 300 corredores, dos que chegaron a meta uns 290. A carreira, segunda puntuable do circuito Arousa Revolution Trail Series, que organiza a Asociación Arousa Natureza e Ocio, tivo como gañadores absolutos a Carlos Lorenzo en categoría masculina e a Beatriz Barroso en categoría feminina. Completaron o podio en categoría masculina Esteban Toucedo e Daniel Paz, e en féminas Elena Matalobos e Pati Martínez. Por equipos, a proba foi para o Lodeiros Trail, seguido do Maxico Masaxes Kiko e do Tribu Trail. A proba dunha gran dureza desenvolveuse por espazos de gran beleza paisaxística, tendo como punto de saída e chegada o entorno da igrexa de San Isidro de Posmarcos. En total foron 13 kilómetros de percorrido, cun desnivel positivo aproximado duns 700 metros. A seguinte proba do calendario do circuito será o Portosín Trail, en Porto do Son, que se disputará o próximo domingo 17 de marzo. E agora pausa para a publicidade e de contado as noticias da cidade de Pontevedra.